Igual, Maites, cando a la Pabano 75 xa non viñeron por exemplo, a tenda de música na que eu traballaba, díxenme, acabo de rodar unha película en galego, unha película galega, como decía él, quero que lle poñas música, sonido e efectos. Quedei un pouco agrallado e mirei para ele e dixenlle, Chano, pero eu disto non sei nada. Chano, con aquela proverbial mirada que ele tiña, dixenme, sí que sabes, de o volte dixenme. Non quedou máis remedio que aceptar o reto e fun facendo música para todas as súas películas, primeiro para facelos baixar o mar no aire, despois veo unha longa metraxe que se titulou O Tolo, ambas en Super 8, despois veo O Salto aos 35mm, tamén compuxen certas músicas moi básicas para Mamá Asunción, e por fin chegou o momento de esa impresión, chegou o gran salto aos 35mm e a longa metraxe. Aí a miña capacidade musical sentíase bastante, entón botei man de dous compañeiros que tocaban comigo nos orquestas do aire naquela época, que se chamaban Carlos Ferrán e Marcel Parado, que foron quen realmente fixeron o traballo. Sempre sentí que esa impresión xa xunto con Uxa e Continental foron os principios do cine argumental en galego, pero penso que a historia comezou, como lles digo, 20 anos antes, cando Chano Piñeiro rodou aquela pequena película que se chamaba Os Paxaros Moren no Aire. Agora, despois de que Xavi Fon e Nani García estiveran 3 anos, por fin decidimos a poñer en valor esa música e esa impresión xa. Non lles nego que me vou sentir moi emocionado escoitando por fin esa música cunha plantilla concreta, completa e cunha grande orquesta como esta, a Orquesta Sinfónica de Galicia, a que tanto quero e que tanto me gusta. Moitas gracias e espero que disfruten como eu disfrutaré. Thank you.